Ola, que tal? Moi boas tardes, saúdos e benvidos ao Complexo Deportivo de San Miguel en Pulpí, provincia de Almería, onde vai comezar dentro de escasos un par de minutos a eliminatoria definitiva polo ascenso á Segunda Federación. Partido de ida, enfróntase o Atlético Pulpileño, que milita no grupo 13 da Terceira Federación, isto é no grupo murciano, pero é un equipo radicado nesta localidade de Almería, contra a Sociedade Deportiva Sarriana. Partido a ida e volta, agora xa non hai vantaxe de campo. Se hai empate, haberá prórroga e lanzamentos de penalti. O gañador da eliminatoria xogará a temporada que ven na Segunda Federación. Manuel Losada Chollas, moi boas tardes. Que tal? Moi boa tarde. Pois estamos xa, despois de un mes de competición neste play-off, neste longo e exixente play-off, que acabou a súa fase galega gañando a Sociedade Deportiva Sarriana, terceira clasificada do grupo galego, e tocoulle en sorte o rival do grupo 13, que non é outro que o Atlético Pulpileño, equipo de Almería, que quedou de sexto na liga regular, beneficiouse da presenza do filial do Águilas, que foi o quinto, meteuse no play-off como último clasificado e foi dando conta dos seus rivais, primeiro do Cieza e despois do Santomera, para estar nesta final polo ascenso diante da Sarriana. Imos ver as aliñacións. O Atlético Pulpileño, que xoga con Cristian Arco na portería número 1, 2 Gabi Ramos, 3 Gastón Ezequiel, 4 Jordi César, 7 Francis Moreno, 9 Álvaro Cano, 10 Cristo Martín, 12 Dani Casado, 14 Spingman, 18 Pedro Ramírez e 23 Isma. O equipo de Francisco Jurado, un equipo que agora analizaremos, rochoso, que se caracteriza por encaixar moi poucos goles. En fronte a Sociedade Deportiva Sarriana, 11 titular de José Antonio Rodríguez, un 11 xa recoñecible nestes playoffs. Número 13, César Pirot na portería, 4 Maxi Lebrán, 6 Praqueco Vilariño, capitán, 7 Diego Rey, 8 Jacobo Vilariño, 10 Alejandro Boedo, 11 Martín López, 15 Javier Piai, 17 Tomás Susa Vila e arriba, pois, Azael Millanco 20, 21 para Azael. Os 11 elixidos por José Antonio Rodríguez. Xa comezou o partido no campo de San Miguel, en Pulpí. E xa estamos a ver os dous conxuntos. E imos analizar os 11 titulares. Por parte do pulpileño só hai unha modificación con respecto ao anterior encontro, no que o equipo deu conta da Santomera vencendo por 0-1 cun gol de Álvaro Cano na segunda metade. Entra Francis Moreno con número 7 e cae do equipo Luis Maestre. E por parte da Sarriana, pois o 11 titular, pois o mesmo que xogou no partido no que eliminou o Estradense a semana pasada no Novo Municipal por 0-2. Mantén a súa aposta José Antonio Rodríguez por un equipo que está a funcionar moi ben nestes playoffs. Sí, quizás quedaba alguna dúbida en torno a Santi Gerfunde ou a Arona, a ver si estaba para que sabemos que non chegou. Se lle deu bo resultado, pois decidiu non cambiar nada, e un equipo que está a ser, como decimos, super solvente, foi super solvente en toda a temporada, en esta eliminatoria en concreto última, e veremos que tal se lle dá. Está intentando atacar a un equipo pulpileño que fundamenta todo o seu bo facer na fortaleza defensiva. Un equipo que encaixou 23 goles na liga regular. Atención a esa entrada aí de Millán, que quería gañar esa liña de fondo, e o que consigue é o primeiro córner a prol da Sociedade Deportiva Sarriana, que comezou o partido atacando. Decía que 23 goles na liga regular e un só en 4 partidos da fase de ascenso. 24 goles na contra en 38 partidos. Son uns números moi serios, claro, marca pouco. Marca 35, de aí ese sexto posto no grupo murciano, pero aínda así prevese unha eliminatoria de poucos goles, aínda que a Sarriana é un equipo que marca moito, xa o vimos durante estas semanas, 66 goles a favor na liga regular, máis 5 que leva estes 3 partidos de promoción de ascenso. Aí está ese córner, o centro, a área, despexe coa cabeza e volve favorecer a pelota en saque de banda Sarriana. Digamos que se atopan dous estilos totalmente opostos, no sentido de un equipo moi alegre ofensivamente, que propón moito a través do balón, como é a Sarriana, que ten casi que o doble de goles, tanto a favor como casi que encaixados, e un equipo, bueno, que busca facer dano ou dominar os partidos a través do espazo, do aproveitamento do espazo cando recupera o balón, como é o pulpileño, que
recibe moi poucos goles e veremos cal dos dous estilos imponse a outro. Toca Sarriana, que polo momento está a ter máis posesión do balón. Iso que está a xogar como visitante neste primeiro partido, pero o conxunto galego xa dominando e sobre todo pisando o campo rival, que é algo sempre moi importante. Agora temos aí a Azael xogando entre liñas, deixándolle a pelota a Diego Rey. Pelota outra vez para Azael. E este con Queco, movendo o balón a Sarriana. La pelota cara a esquerda. O pulpileño que xa vemos que se mete bastante atrás a defender eses ataques estáticos. Sí, xa falan diso, que é un equipo que xoga precisamente pues eso, a que o equipo a recuperar, que o outro equipo se equivoque e sobre todo a non encaixar, ¿no? Creo que a eliminatoria anterior gañou a eliminatoria no derradeiro partido fora de casa con 0-1 e non, como se suele decir, non se pone nervioso bueno, non vai trocar nada agora a estas alturas da temporada e máis en ter unha referencia clara do que se está a enfrontar, ¿no? Porque por moito que viran algún partido da Sarriana non teñen máis referencia que algúns poucos partidos e son sabedores tamén do potencial ofensivo que ten o equipo galego. Repasamos a trayectoria do pulpileño nestes playoffs que entrou, como dicía, no sexto posto con 55 puntos. Na primeira ronda tivo que enfrontarse co segundo, que era o Cieza, segundo clasificado con 70 puntos na liga regular. A eliminatoria comezou neste escenario onde gañou o pulpileño por 1-0, marcou Cristo os 57 minutos, e na volta deuse un empate a uns. Foi ese o único gol encaixado polo pulpileño do Cieza, que servía para empatar por parte de Florian o tanto inicial de Pedro no minuto 40. Empate a uns que lle daba clasificación o pulpileño. E despois a eliminatoria que comentabas contra o Santomera, aquí en San Miguel, empate a ceros, e no partido de volta pois ese tanto de Álvaro Cano no minuto 55 que lle abondou o pulpileño para estar nesta eliminatoria definitiva polo ascenso. Ascenso que xa acabaron unha vez, xogaron en segunda federación na temporada 21-22. Antes diso, un dos precedentes contra equipos galegos, e concretamente lugueses en 2018, cando caeron diante do Racing Vilalbés na primeira eliminatoria nos cuartos de final, que daquela eran 3 roldas polo ascenso da terceira división. Despois enfrontaríanse tamén diante do Lugo na Copa do Rei, así que un equipo xa cunha tradición diante de conxuntos lugueses, e o Lugo que gañara esa eliminatoria disputada a partido único 15 de decembro de 2020 por 1-2, goles de Elacén por parte do Lugo, os dous tantos. O sea que as súas experiencias con equipos galegos de Lugo en concreto pues non é moi boa, non? Por eso sorprende tamén o que falábamos antes fora de micro, que o seu adestrador decía que... O director deportivo indicaba que había esa percepción de que o rival do grupo galego pues que tería un nivel máis baixo. Non o dicía él dicía que era o que se comentaba por ali. Pues, bueno, vemos que a xente está evidentemente emborcada co seu equipo, e tamén pues as cores sempre tiran. Pero sí que está claro que o grupo galego é un dos grupos que intentan evitar os rivais neste tipo de sorteos, porque o grupo galego ten moitísimo nivel. Campeóns de Europa, non? Por seleccións. Só con iso eu creo que eu pensaría que vai ser complicado a eliminatoria, porque bueno, despois os equipos formanse con xogadores que non todos van a selección, evidentemente, pero a percepción creo que tiña que ser outra, pero bueno, é o que distí, ao final as cores, pois fanche pensar cousas que ti queres que pasen. Pues aí está intentando o pulpileño mover a pelota en campo da Sarriana, algo que polo momento nestes 6 minutos, casi 7 que levamos, pois prácticamente non se produciu. Ahora vai si ese balón en profundidade, atención ao centro cruzado, non hai ninguén preto, agora pelexa Isma, o xoven futbolista extremo do pulpileño, e conseguiu facerse con ese balón. Xoga Dani Casado que xira sobre si mesmo, lanza desde lonxe, pelota botando, sae a saque de portería. Primeiro lanzamento do partido por parte do Atlético Pulpileño. Despois desa internada, o envío aí lanzado de Stigman, non chegou ninguén. Un xogador que veu, bueno, dun equipo que
digamos que era da parte baixa da clasificación do seu grupo, que está a facer, bueno, pois unha moi boa temporada. Creo que xa hai equipos detrás dele. Creo que foi o Bullense que ainda en riba descendeu este ano. Bueno, un xogador moi a ter en conta este Spielmann, además é sub-23, bueno, un xogador moi interesante. Move xa a pelota a Sociedade Deportiva Sarriana, unha interesante mestura de idades neste pulpileño, porque temos xogadores auténticos veteranos. Son Gaby Ramos, que ten xa 38 anos, Cristo Martín, que un home con unha dilatada experiencia na segunda división, que está aquí con 37, o dianteiro Álvaro Cano, que xogará no Coruxo alá pola temporada 2012-2013, ten 35, e despois pois temos estes futbolistas como Spielmann, do que falabas, como Isma Segura, que tamén é un futbolista que acaba de subir das categorías inferiores. Atención dentro da área, atención, remate cruzado, e a pelota que non colleu portería por moi pouco. O movimento de Millán, comezando aí desde a dereita, en diagonal, chegou, pisou área, e xa non o pensou. O seu remate estivo a piques de coller a portería de Cristian Arco. Sí, porque ao final, bueno, ese tipo de movimento, sobre todo caendo aos lados dos centrais, espaldas dos laterais, como decía, son centrais moi veteranos que no xogo, digamos, máis posicional ou defendendo cara adiante son poderosos, pero bueno, cando teñen que sair da súa zona, aí Millán, ademais que é un xogador rapidísimo, vai crearles problemas seguro. Pues aí está movendo a pelota o pulpileño, intentando sair da súa área. Aí levanta a cabeza Jordi César, xoga en longo. Ahora sí conectou con Cristo. A subida de Gastón pola banda esquerda. Cristo que se ofrece outra vez. Xoga cara adentro. Isma para Cristo. Cristo que quere xogar cara dereita. Atención a esa combinación. Dentro da área o remate de Francis Moreno. E a pelota que marchou desviada. A ver se Cristo Martín, xogador que xa estivo en segunda división, creo que foi no Tenerife. Un xogador con, bueno, tamén estuvo no Cartagena, un xogador que ten percorrido, e bueno, cando el toque o balón vai se notar a nivel ofensivo no seu equipo seguro. Xa vemos que tamén o pulpileño pois tamén quen de sacar as garras. Está un equipo construído desde atrás, pero que non renuncia a facer dano ao rival. Pelota aí de Jordi César, perdón. Balón cruzado, buscando arriba. Así que Francis, que pisa a pelota aí. A cara atrás. Pulpileño xogando con tranquilidade tamén. En precipitarse agora sí, acumulando algúns segundos máis de posesión. Jordi César. Por dentro, buscando a Cristo. Este cambia o xogo. Estorbaron os dous futbolistas, chega Diego Reina, presión. Atrás. Aí a Cel dá un paso para atrás porque están tentando saltar os dous, ele é máis Boedo, pero non son quen de axustar ben para que non filtren pase por dentro. Entón, esa superioridade que teñen porque esos tres xogadores por dentro está a aproveitar o pulpileño. Aí está a pelota para Gastón, que quería progresar, recupera a Sarriana, iniciaba aí Lebrán, o balón atrás, aplaude o público. Esa presión aí de Dani Casado. Pelota en saque de banda pro la Sarriana. Va Jacobo, cara para Maxi, cuidado aí con esa presión aí de Cristo que chegou a tocar coa cabeza. O Álvaro Cano tamén, pero protexeu Maxi, a pelota saque de portería. Insiste, a Sarriana non troca ningún aspecto do seu proceso ofensivo. Está a comezar en curto, pero está a costar, está a costar sair de aí. Mira, aí vemos como ahora sacan en longo porque, bueno, eles subiron liñas, como se suele decir. Deses minutos de tanteo que a Sarriana tamén aproveitou para intimidar un pouco o rival neses primeiros minutos. Agora xa un pouco máis asentados os dous equipos. O pulpileño actúa como local e, lóxicamente, pois ten que expoñer algo máis. E aí está Cristian Arco.
o porteiro deste equipo, deste rochoso equipo. Jugando en longo. O balón dividido. Recupera Sarriana. Envío longo para Diego Rey. A ver si puede evitar que saia pola banda. Que acaba marchando. Entonces aí esa acción ofensiva. Gran ambiente aí no campo do Pulpileño, onde chegou a Sarriana acompañada dun autobús de seguidores que por aí han de andar aproximadamente 50 aficionados galegos. Tiveron mala sorte coa viaxe porque máis lonxe non podía estar o destino. Sí, cruzaron España. De feito é pois a primeira vez que a Sarriana disputa un partido oficial fora de Galicia. Bueno, a viaxe tivo algunha incidencia no sentido de que algúns futbolistas teñan que traballar, como o caso de Queco, que coñecimos nunha reportaxe do noso compañero Luis Timiraos, que actúa como médico no ULA. Pois nada, tiveron que marchar el e dous compañeiros máis, Javi Lice tamén, Santi Gegunde, foron nun vehículo particular porque non puderon ir no autobús co resto do equipo. Chegaron onte pola noite. O equipo adestrouse neste escenario onte pola tarde e parece que a Arona non está disponible, porque vemos na acta que non está na convocatoria. Xa nos dicía José Antonio Rodríguez despois da lesión que sufriu no partido de ida contra o Estradense, que probablemente o perdía para todo o playoff. Estivo no banco no partido de volta na Estrada. Atención a ese envío para Susavila, que quere marchar aí de Jordi César. Pisa a pelota, xoga con Millán atrás, con Jacobo. Agora intentando atopar os ocos, pero vemos moitísimos futbolistas de negro e vermello por detrás da pelota. E finalmente o despexe longo. Dicía o adestrador que a lesión que parecía grave. Estivo no banco no partido da Estrada, pero xa non disputou ningún só minuto. Está na expedición cos seus compañeiros, pero seguramente se probou onte e non está para xogar. Unha mágoa, porque é unha das pezas chave deste equipo. Xusto na derradeira eliminatoria, que cando ao final, pois eso, é a máis bonita de xogar, é a máis importante, pero xa vimos que a Sarriana funcionou perfectamente, que foi Diego Rey o que entrou no seu lugar, un xogador que ten un nivel altísimo, e que veremos se consegue esas boas actuacións que tivo na eliminatoria anterior. Como dicías agora, creo que o Pulpileño, como se suele dicir, espabilou, xa empeza a mostrar os dentes, está a custar moito máis construir a Sarriana, pero bueno, sabemos tamén que tivo momentos así co Estradense, que dominaba o Estradense sobre todo no segundo partido, pero pega un zarpazo e ten capacidade e calidade para facer gol danada. Aí está xogando o Pulpileño por medio de Isma Segura. Centro con Cristo, que entra en contacto con todos os balóns. Dani Casado, xusto por detrás deles, e xoga cos seus defensas. Aí está Jordi César. Traza longo Jordi César. Taxe aí para Martín, que despexa coa cabeza. E a pelota volve a poder do Pulpileño. Sigue movendo aí. Balón para Cristo. E o que lle mete unha marchiña máis a ese ataque. Xogando aí entre liñas, pero estaba en posición de fora de xogo Francis. Dame a sensación que non está del todo cómodo a Sarriana en ese posicionamento tan repregado. Tamén creo que non lle quere deixar espazo, non quere deixar espazo ás súas costas por esos jugadores xoves que decías, non, de fora, que dá a sensación de que son moi bons e rápidos atacando o espazo. Pero, bueno, cando Cristo toca o balón, vai facer dano, como se soe dicir. E hai que ver, lóxicamente, a ver canto lle dura a gasolina a Cristo, xa un xogador moi veterano, pero sí que aí nesa posición no círculo central, pois tamén pode conservar algo máis os folgos e facer dano aí, porque todos os ataques do Pulpileño é un pouco que lanza, o que acelera un pouco o ataque, digamos. Sí, porque ve cousas, é capaz de facer cousas que os compañeros non fan, e sabemos que, bueno, que
en fase defensiva, pois, como se suele dicir, como baloncesto flota por aí, son os dous compañeiros que, tanto Spinman como Dani, os que, bueno, fan sobre todo ese percorrido, esos desplazamentos horizontais das basculaciones máis amplas para que, bueno, que decías que a súa idade ten que guardar gasolina, como se dicir. La toca ya Sarriana, tocando ahí Jacobo, que xoga atrás con Maxi, con Piai. O pulpileño que non se pon nervioso. Agardan todos os futbolistas por detrás do balón. E aí, pois ten que desplazar longo Maxi, complicando a tarefa para que os seus compañeiros poidan controlar ese balón. E o despexe que vai a saque de banda. Aí está Millán. E vai deixar a Susa Vila para que efectúe o lanzamento. Aí está, balón para dentro, para Millán. Busca aí un pouco espazo. Acaba xogando atrás con Queco, con Diego Rey. Diego Rey que levanta a cabeza. A pelota entre liñas. Pero apareceu Jordi César para despexar longo. Agora o balón que favorece outra vez a defensa da Sarriana. Pero sí que de atopar esos desplazamentos que fixeron, sobre todo Millán, non? Facer saltar cando Susavila gana altura, pois, ou caia un xogador, como ahora Boedo, facer saltar o seu lateral para que teña que perseguilo e deixar ese espazo onde os centrais aí están a sufrir esos desplazamentos aos costados e estalle a costar os defensas do pulpileño. Pois agora a Sarriana que volve facerse un pouco co control do balón. Esa pelota que sae rexeitada, acaba en saque de banda e o árbitro Castelán Manchego a Alonso Salcedo que lle dá o saque de banda o equipo local. Dando liña defensiva, Jordi César. Pelota para Cristo que aparece por aí xa para recibir. Presiona Millán, a pelota aí a Gaby Ramos. Volve a xogar Cristo, atrás pro seu porteiro, Cristian Arco. Jordi César. Plaza Raso. A pelota cara ao medio. Na esquerda aparece Gastón. Por aí Isma, pero xogou outra vez cara atrás. Dani Casado que lle devolve a pelota outra vez a Jordi César. Parece home que inicia todas as accións con desplazamentos longos. E que bo pase agora. Estivo a piques de marchar aí Pedro Ramírez. Finalmente pisa a pelota aí pegada a banderín de córner. Chega Martín para presionar e para recuperar a posesión, porque o último en tocar foi Pedro. Como ben dicías, moi precisos esas diagonais, xa van varias que buscan, bueno, pois, acumular xogadores por unha zona e cun pase diagonal dun central preciso, moi preciso, gañar esa profundidade tan valiosa. Pois aí ese movimento de Azael que quería marchar, recibiu a falta. Pelota que inicia Pirot para Maxi. A Sarriana elaborando moito máis esa saída do balón. Que a acumulación de defensores aí do pulpileño pois dificulta moito esos envíos longos. A pelota que atén Piai, pisa o balón. Balón curto. Que con Maxi. A pelota que aí cara a campo rival, Susavila non foi quen de controlar. E o balón que vai directamente a poder de Cristian Arco. Susavila ao mellor non tiña que gañar altura, xusto todo o contrario, porque, bueno, moitas veces os centrais non teñen ese cuidado. Agora sí recupera Susavila. Quería xogar para Boedo cara ao medio, pero hai o rexeitamento directamente a pelota pro porteiro. Hai moitísimo tráfico aí nesa zona de tres cuartos da Sarriana. Por eso te decía, Miguel, que ao final, ao mellor, en vez de tirar cara arriba e xuntarse como estaba aí, bueno, descender e alongar esos saltos do extremo de Isma, pois pode ser unha boa opción para vaciar por dentro, porque senón estamos vendo que non son quen de atopar esos primeiros ou esos segundos pases que buscan moitas veces a Sarriana por dentro. Move a pelota outra vez aí o equipo galego, agora equivocouse Maxi, entregou a pelota directamente a Dani Casado, atención a Spinman, que deixa a pelota para Francis Moreno. Francis que centra, a pelota sai moi chovida aí, tocou unha directamente Cristo, devolveu ya outra vez cara a dereita, parecía por aí Spinman, pero non pudo controlar ese envío, moi complicado a pelota, saque de banda.
Mediado xa o primeiro tempo. Aí vemos os afeccionados da Sarriana, son os que están aí xusto detrás. Nese fondo, animando o seu equipo nesta oportunidade histórica, no segundo intento de poder ascender a segunda federación. Antes hai que deixar fora a este equipo, o pulpileño, que move outra vez en liña defensiva. Aí está Jordi César. Aí levanta a cabeza. Bueno, os xogadores da Sarriana xa saben que Jordi César vai buscar un envío longo, seguramente. Sí. E aí tamén é cuestión de Martín, non? Que teña profundidade defensiva pola súa zona, máis que, digamos, que na defensa zonal estándar, que non bascule tanto e que, como se dicir, que bote un ollo máis preto do extremo, non? En vez de bascular como en teoría teña que bascular menos para poder chegar a eses cambios de orientación tan longos. Cuidado con esa parede, chega Gastón pola esquerda, centra, cuidado, punto de penalti, caía Spinman finalmente. O remate que chegaba Álvaro Cano, indicou o colexiado que foi fora de xogo. Ímolo ver, ese envío probablemente fose, aí estaba en posición adiantada Álvaro Cano. E no primeiro envío, ademais, fai que vai ao balón e por iso seguramente que levantou o banderín. Move xa a Sarriana. Bota para Piai. Está cerquén o equipo galego de facer o seu xogo nesta primeira metade. Tampouco está a pasar apuros, sí, pero están, bueno, digamos que con respeto, ¿no? Sí, ten que facerse un pouco co partido. Está Maxi tocando. Acaba dándolle a pelota a Piró. Va por dentro. A Jacobo, con Maxi. Onde chega aí Boedo para axudar nesa saída de pelota. Finalmente perdeu o balón a Sarriana. A Pedro. A Francis. Francis que dá a volta aí, quería marchar cara afora e recibe a falta de Martín. O movimento repetido. Lateral esquerdo da Sarriana, que tivo que cortar esa progresión pola banda. Eu creo que os dos de fora deles, tanto Isma como Francis, dá a sensación de que teñen pólvora, como se dicir. Con ese envío dentro da área, o despexe. Cae o balón a Susavila. Xoga de cara aí con Maxi. Maxi de Bran, que despexa a campo rival, pero Millán aí en todas las de perder por arriba. Balón a Dani Casado, que volve a iniciar unha nova acción pro Atlético Pulpileño. Aí está Pedro, xogando con Gavi. Cristian Arco. Jordi César. Central unha vez máis, levanta aí a cabeza, pisa o balón, volve a xogar co seu porteiro. Chegaba aí a Zael para estorbar nesa saída. Agora o porteiro que sae da súa área. Pelota que vai para Spinman. Tocando outra vez atrás, talle a costar os dous equipos e combinar, sí, sair, gañar metros, digamos. Parece o máis complicado do partido. Sí, dá a sensación que tampouco axuda o terreo de xogo, o estado do terreo de xogo. Cuidado con ese envío aí de Gastón, perigosísimo. Chegou Gavi Ramos para ceder o seu porteiro. Ese envío aí en diagonal cara a media lúa e, bueno, que os adestradores botades vosas mans a cabeza, non? Pase horizontal contra vertical, moitas veces. Pero Álvaro Cano que gañou esa posesión. Francis deixa para a dereita para, atención, a Pedro Ramírez que fixo o lanzamento primeiro pau e o balón que saiu pegado ao poste a saque de portería. A verdade é que eles, pois, eu esperaba, como se dicir, que ainda intentaran menos co balón. Eu creo que bueno, que as cousas que fan teñen moito sentido e que teñen a nivel individual xogadores, bueno, como se dicir, que saben o que fan. Creo que é un rival complicado, ¿no? Que ten en fronte a Sarriana. É un equipo que se ve que é complicado facerlle gol e que eles, sen facer moito, evidentemente non teñen moito acerto porque non fan un torrente de ocasións, pero que ten moito sentido o que buscan facer todo o momento.
Agora na Sarriana tamén buscando pois tamén algunhas variantes. Aparecía Zael en campo propio, Diego Rey que chegaba cara ao medio, bueno, intentando combinar aí. Pero está a costar tamén o equipo galego pisar campo rival. Volve a recuperar o pulpileño, volve a iniciar a acción Cristian Arco e volve a buscar a Jordi César. E agora polo medio para Dani Casado. Pero Dani Casado axiña que busca outra vez o seu central. Spinman tamén en campo propio. Balón para Gastón, chega a Susavila na presión. Dani Casado. Pisa o balón, xoga atrás, Jordi César. Despraza Jordi César, buscando cara a dereita. Ese balón bota moito, pero conseguiu evitar que saíra aí Pedro Ramírez. Finalmente Gabi Ramos, o seu despexe, que tocou en Boedo. Irá a pelota en poder do pulpileño, agora en saque de banda. Sí, está en un impasse aí o partido, que non está a pasar, digamos que nada. Eu non sei se, pois como suele decir, están co freo de man posto, porque bueno, sabedores de que un gol pois cambia todo o contexto que estamos o que ten que ver na eliminatoria. Non están, digamos, a arriscar, nin siquiera a expoñerse a nivel defensivo. Vemos que tampouco están a expoñerse moitísimo. Claro que psicolóxicamente un pouco claro. A Sarriana tamén lle incita un pouco a ir co freo de man o saber que este equipo non encaixa prácticamente. Entón, se encaixa un gol a Sarriana vai lle costar remontar isto. Entón, pois igual tamén co paso dos minutos iremos vendo algo máis de risco, non? Pero polo momento, pois ningún dos dous equipos está a meterse ritmo ao partido a busca da portería rival. Agora Cristo sí, que lanza ese pase cara a dereita, buscando aí a Ramírez, a Francis Moreno. Ese sí que Pedro Ramírez, atención, o centro! O toque creo que foi no traveseiro. Sí. O centro de Pedro Ramírez que se embelenou e acabou batendo no traveseiro por riba de Piró. Tímolo ver. Sí, bateu no traveseiro. Pero é o que che dicía, Miguel, quero dicir que un equipo que digamos que non digamos un despliegue ofensivo, parece que hai tempo de hidratación, pero fíxate que o ten moi claro, conduce Jordi César e sempre busca un envío cruzado. Se é un envío raso que quen de bater líneas, que é un dos envíos máis perigosos que hai no fútbol, un pase máis perigoso que é o que bate líneas, que rompe líneas, e despois pois caelle ao mellor xogador entre líneas que teñe, que é Cristian Martín, que parece moi sinxelo que fai, pero nese céspede facer un control como fai, xa deixar o balón disposto para xogar a cara adiante, despois recibe Francis, Pedro incorpora, que é a segunda vez que incorpora como un fojete, un centro e chegada á área de xente. Creo que é un equipo moi traballado, é un equipo que é rocoso e complicado, complicado o pulpileño. Bueno, pois unha pausa de hidratación non é algo habitual no noso fútbol, e aproveita, como non, José Antonio Rodríguez está aí dando instruccións, seguramente pois xa advertindo dese perigo polas bandas que está a crear o pulpileño, porque sí que é certo que dentro da área os centrais da Sarriana están moi seguros polo momento, pero esas accións dende as bandas sempre poden levar perigo. Sí. Tamén creo que pasa por aí, o perigo da Sarriana, sobre todo pola banda de Susavila, porque eu creo que Cristo, que está a xogar de interior esquerdo en fase defensiva, pois desenténdese moito, non? Moitas veces pois é Isma o que ten que pechar, se el descende un pouco Susavila, ten máis tempo e espacio para recibir e encarar, que por ese lado, xuntándose con Millán e con Azael, pode facer dano, ou senón para que salte a parel o extremo e aproveitar ese xogo interior para topar a Zael, que pode ser unha das vías máis importantes que creo que pode ter a Sarriana para atacar. Pois precisamente estamos a ver as accións máis claras e son exactamente o que estamos a explicar. Pois o pulpileño con eses envíos laterais, esa acción de Susavila con Millán tamén perigosa, tamén ese roubo de Susavila que tivo. Pois ese tipo de accións son as que podemos agardar nesta primeira metade. Estamos no minuto 30. Isma, fíxate que está de dianteiro, por eso Susavila está totalmente solo, e ademais non que este só, porque o que tiña que saltarlle é Cristo Martín, e, bueno, defensivamente non é o seu forte. Pois aí está Susavila, presionando aí a Cristo.
Xogar atrás, conserva a posesión o equipo local. Ese envío longo de Jordi César, moi defectuoso. Vai sair a saque de banda. A ver se a Sarriana pode dar un paso adiante logo desta pausa de hidratación. Neste treito final da primeira metade. Polo momento sen goles, 0-0. En San Miguel entre o Pulpileño e a Sarriana. Cabuedo co peito, quedoulle curto. Controlou Cristo. Xoga aí con Spingman. A mobilidade tamén de Spingman. A pelota para Gastón no centro. Centro de Gastón raso. E o despexe de Piai. Recupera Sarriana. Xogou Susavila con Boedo. Boedo que levanta aí a cabeza. Asiste a Millán. Millán, atención que pode marchar Millán cara adentro. Recibe a falta Millán e debería ser o cartón amarelo. Parece que lle vai perdoar a central Gaby Ramos nesa acción. Non sei se é falta, pero se apita. Hombre, se apita ten que sacar creo cartón. que si é na segunda metade, fíxate que che digo, en na segunda metade este é cartón, seguro. No caso de que se é falta ou non, aí non entro a valoralo. Bueno, pois polo momento perdooulle o capitán do Pulpileño esa cartón amarelo, esa acción clara de Millán, que se ia cara dentro da área. Agora vai haber outra acción clara, que é esta falta no mesmo vértice dereito da área. Ya están aí preparados Martín e Jacobo. Vimos ver a acción de estrategia por parte da Sarriana. Minuto 32. Pode chegar aquí a primeira ocasión clara logo daquel disparo de Millán cruzado nos primeiros minutos. Vai centrar Jacobo, centra o segundo pau, toque coa cabeza, non chegou o remate. Parecía Maxi no segundo pau, atención que volve a buscar esa pelota, bota dúas veces e acaba nas mans de Cristian Arco. Férrea a defensa do Pulpileño, tamén a balón parado. O envío longo, buscando aí a Francis, cuidado con Francis que podía marchar, pero indica o colexiado que falta de Francis, creo. Sí. Porque se levantaba a man. Sí, e menos mal, porque aí nas vixiancias quedaron un pa un. Sí, a ver, metelle o cobado aí. Salta por detrás contra Piai. O colexiado indicoulle falta nesa acción. E ollo con esas saídas tamén do Pulpileño en dous pases. Sí. Volvemos a de antes, o que dicíamos, fíxate como é Isma o que metese aí de dianteiro e aquí Susavila pois ten moito tempo de espazo. A mellor non para progresar da primeira acción, pero sí para dar un par de xiros de xogo e atopar esos espazos interiores posteriores con Azael, pero tende a meterse por dentro, non sei se para que veña Millán a recibir ou Azael por fora, pero non son quen de atopalo, entón pois teremos que mudar iso. Pasa entre líneas o despexe de Gaby, volve a poder da Sarriana. Aí está Queco e Jacobo, Jacobo e Queco, pelota atrás para Piai. Martín, acaba Martín, pero ten que xogar con Piai aí. Agora sí, rachando aí esa liña, pelota para a dereita, balón para Millán, que vai cara ao medio. Millán, atención, buscando posición de disparo Millán, petoulle a pelota nas costas a Gaby e balón a córner. Pero ben, non? Ven a xogada da Sarriana, xirando o xogo de dereita a esquerda e logo de esquerda a dereita, moitos desmarques de ruptura que facilitan as conducciones hacia cara adiante ao posedor. Ben, moi ben. Millán o gran argumento ofensivo nesta primeira metade e sobre todo esas entradas aí en diagonal cara dentro da área, buscando posición de disparo. E aí ao cruzar as trayectorias, os desmarques co posedor, os defensores o perseguen ou se paran, e se separan tes pases, se persiguen, pois tes posibilidade de tiro. Está Jacobo Vilariño, vai sacar moi aberto buscando a Millán, atención a Millán que remata de primeira, o balón que petou aí, se pedían córner porque parecía que petaran en defensa, pero debe dar saque de portería colexiado. Sí, parecía aí Jordi César o que tocou ese balón, pois o árbitro indica saque de portería. Xa pelota o Pulpileño, a na banda esquerda, busca aí entre líneas, incorporación, está Cristo intentando manobrar aí, logo do pase de Álvaro, balón de Gastón que quería marchar aí, de Susavila, falta de Susavila, dio colexiado, Susavila que parecía correr en línea recta, Gastón que chocou con él, imos ver na repetición.
Pode que si se desviase un chisco a súa trayectoria, pero bueno, estaba por diante. ese sombreiro sempre lle dá vantaxe ao defensor. Sí, claro. Ele estaba máis preto da pelota e máis preto do espazo que ocupou. Se me dis que saca o brazo, que tal, pero non colocouse por diante, o que vente era que o esquivalo ou chocar con el. Está explicando aí Millán o colexiado, trazándolle a liña da trayectoria, pero non atendeu as razóns. E hai falta, e agora é perigosa. A prol do pulpileño. Aí están Cristo e Francis, preparados para poñela en marcha. A ver quen golpea, vai ser Cristo, vai se pechar ese envío. O despexe no primeiro pau. A pelota que volve a poder do equipo local. Dani Casado. Xoga buscando a Spingman, que quere gañar a liña de fondo. Botoulle a pelota a Spingman, pero acaba saindo a saque de porta. Puido controlar aí o centrocampista. Estamos xa no treito final da primeira metade. Poucas accións de perigo polo momento en San Miguel. E segue o empate a 0. Resultado que de seguro que as casas de apostas non pagan a moitos euros. Tendo en conta que está aí o equipo que menos encaixa. O balón longo, buscando a Boedo. Pelexa Boedo aí con Jordi César. Protexe o balón. Vamos ver se poden chegar os apoios. Chegaba Millán por aí. Balón para Millán. Millán que busca no centro a Azael. Azael que levanta a cabeza. Remata aí de circular a pelota cara a esquerda para Diego Rey. Diego Rey que encara. Diego Rey que quere marchar dentro da área. Atención, cede a pelota atrás. O remate que peta na defensa. Cae o balón a Susa Vila. Insiste a Sarriana. Como con Queco. Sí, Millán. Están todos os futbolistas do pulpileño aí metidos. Neste contexto é máis importante non equivocarse atacando que casi que o propio ataque, porque eles están a buscar que ti te equivoques para correr. Estaba ese envío de Queco, intentou Diego Rey xogar cara a esquerda, agora recuperación, e aí intentaba sair e correr o pulpileño, pero toda a vantaxe nesa acción defensiva para Piai. Xogou de cara co seu porteiro, volve xogar Piai con Maxi. Vamos ver se a Sarriana pode ter algunha acción clara máis antes do descanso. O envío longo, cuidado que chegaba aí Boedo, cuidado con Boedo que pode pescar aí. Pelota para Diego Rey, toca co calcaño Diego Rey, acaba caendo, non indica falta colexado, porque chegou o remate de Azael, petou unha defensa e agora é Martín. Quere unha segunda acción, Martín centraba, petou a pelota en Francis. Pelexan aí os dous, Diego Rey que rescata ese balón, entra na área Diego Rey, usa Spingman para roubar. E agora cuidado co pulpileño. Balón longo, Álvaro Cano está moi só aí, que protexe o balón. Estaba caendo diante de Queco e hai falta. Favorable o pulpileño. Sabía eu. Foi contra el, que non bateu contra el, foi intelixente aí, sacou petróleo, sí, Álvaro. Non tiña maneira de darlle continuidade a ese ataque, non había ninguén preto del. Conseguiu manter a posesión con esa falta e rematar con esta secuencia que ahora Sarriana sí que estaba aí collendo algo de ritmo en ataque. O que pasa que eles tanto nos duelos individuais son complicados e a nivel colectivo hai moitas axudas. Bueno, veremos, como ben dicías antes, cando vayan pasando os minutos as axudas non cheguen tanto e o cansancio empece a aparecer como funcionan. Intentaba roubar Diego Rey, finalmente sae o pulpileño, sae con velocidade, aí con esa parede, Cristo que pisa o balón. Volve a iniciar o ataque aí Spingman, que tocaba de primeiras, colgouse moi longo para Pedro Ramírez, balón a saque de banda. Cristo que aparece por todas as partes de momento. 37, 38 anos ten, non? Ten 37 anos. Parece que non está moi rápido, pero vai rápido a pelota cando a ten el, porque, bueno, utiliza moi ben o engano co corpo, o amagar pase e non dalo, e sobre todo que dicías, estar ben situado sempre está, recibe con tempo, con espazo, e regala tamén aos compañeros tempo e espazo cando solta o balón. A pelota dividida, acaba baixando Spingman, que lánzase aí con velocidade, chega Piai aí para presionar,
Centro de Spingman, toca Piai, pelota saque de banda. Mantenga posesión o pulpileño. Como xa dentro dos últimos 5 minutos da primeira metade, haberá engadido porque hubo pausa de hidratación. E polo momento non se move o marcador en San Miguel. Saque de banda, está Spingman aí. Efectúalo. Saca Longo, dentro da área. Buscaba a pelota Álvaro Cano. Toca Francis, buscando outra vez o dianteiro. O despexe, segunda acción aí. Ese envío lonxano, prácticamente desfacéndose da pelota. Balón a saque de porta. Que un 0-0 é un bo resultado, en teoría, para Sarriana. Queda o partido de volta na súa casa, un campo que está en mellores condiciones que este, parece, polo menos na vista, polo bote do balón, e sobre todo que o seu campo e que a súa afición e as dimensións e o tipo de céspede que o ten, bueno, máis interiorizado. Sí, o pulpileño, e así o dixeron os futbolistas na previa, non, durante a semana, leva xogando as eliminatorias sempre, empezándoas aquí na casa, e de momento vaille moi ben. Está claro que non se preocupan deste hipotético empate a ceros porque o fan valer nos partidos de fora da casa. Sí, claro, para eles estou seguro que é un bo resultado, un 0-0. Aí está ese envío aí, reclama Zael, unha posible man, non quixo ver nada colexiado. Agora é Cristo, cuidado con Cristo que xoga entre liñas, sempre atopa o oco para Francis. Francis que xoga con Álvaro Cano, lateral dereito da área, volve deixar de cara aí pro centro. Aí está Francis, movéndose aí cara ao centro, pode buscar posición de disparo, acaba perdendo a pelota, non hai falta. Balón para Sarriana, Susa Vila, jugando cara ao medio, pelota aí para Maxi, aí está Millán, en campo propio, jugando con Queco, balón de Piai para Martín. É Boedo. É Boedo, sí. Pegado na esquerda, sí. Moita mobilidade tamén do dianteiro. E a pelota aí que a ten Maxi na dereita, vole xogar con Piai. Outra vez a empezar. Os xogadores do pulpileño agardando. Agora sí, polo medio, para Boedo, que agora sí estaba en campo rival. Tocou de cara. A pelota da Sarriana, balón longo. Non atopou aí esa incorporación. Pasea o balón e acaba en poder de Cristian Arco. Sí, que parece que os dous dan por bo o resultado e bueno, eu creo que imos ver, dame a sensación outra segunda metade un pouco distinta, tampouco creo que eles vayan a expoñerse polo que dicías, non? Que ao final, pois eso, eles contan con que un 0-0 para eles é un 0-1 na volta. Outra vez a mesma xogada que tentan. Xa non ten tanto éxito e Queco que xoga aí entre liñas buscando a Millán. Onde chegou a pelota, protexe Boedo, toca coa cabeza. Aí xa hai Queco para Jacobo. Presionado por Spingman, xoga a cara esquerda con Diego Rey. Diego Rey co calcaño aí quería atopar outra vez o seu compañeiro. Balón a saque de banda. Azael. Martín. Levanta a cabeza Martín. Atopa a quen enviarlle a longa. Buscou a Millán. Millán que cae. Non hai falta. E Álvaro Cano que está aí totalmente só, pelexando con todo o mundo. Entrega a pelota a saque de banda. Moi seguros, tanto Piai como Maxi a nivel defensivo e, bueno, que al final Álvaro Cano é un xogador que xa estivo en segunda red, que ten bo nivel, pero de momento están a defendelo moi ben, sobre todo moi concentrados nesas vixiancias. Balón de Maxi, longo, busca aí a Diego Rey que baixa a pelota na frontal da área, pisa o balón. Agora chegou Dani Casado para recollelo, pois non houbo nada de engadido, houbo pausa para hidratación, pero minuto 15, 45 e 15 segundos, indica o colexado Alonso Salcedo, camiño dos vestiarios, tempo de lecer en San Miguel, polo momento non hai goles, e o partido sigue un pouco o guión que se podía agardar, Chollas. Sí, sobre todo, pois
por parte do pulpileño, sobre todo, que non iba a arriscar nada, e tamén a Sarriana, pois como dicías, sabedora de que si recibes un gol dun equipo que é tan difícil en marcar de ti, pois tes moito máis difícil a eliminatoria. Entón, bueno, veremos si troca un poquinho a Sarriana, algúns matices ou eles, e veremos como é a segunda metade. Vamos a facer unha pausa e volvemos cando vaya a comezar esta segunda metade en San Miguel. Tempo de lecer no complexo deportivo de San Miguel, en Pulpí, provincia de Almería, onde está a xogar a Sarriana a súa última eliminatoria polo ascenso á segunda federación. Visita o pulpileño, sexto clasificado do grupo 13 da terceira federación, nun partido que xa comezou na súa segunda metade. Un rival rochoso, aventurábase un partido pechado con poucas ocasións e polo momento Manuel Losada Chollas é o que estamos a ter aquí sobre o céspede de San Miguel. Sí, como ben dicías, creo que non se pagaba moito 0-0 nas casas de apostas, estáse a cumplir. Bueno, creo que tamén que a Sarriana tampouco dá por malo ese resultado, eles tampouco, entón tamén creo que moito vai por aí. A Sarriana conta con a segunda parte da eliminatoria a facer a boa na súa casa, e eles, pois, sabimos nas anteriores eliminatorias que fora da casa pois son moi perigosos. Entón veremos a ver como vai esta segunda metade, pero bueno, non se acontece, non se prevé tampouco que que vai a mudar moito en relación a esa primeira metade. Bueno, na primeira metade, na que a Sarriana non sufriu en exceso, en defensa, gozou algunha ocasión, tamén o pulpileño, pero pouca cousa, e de cara a esta segunda metade tampouco ten moitas alternativas José Antonio Rodríguez, porque a Sarriana é un equipo curto, castigado ademais polas lesións, non está Arona no banco, polo tanto, pois ten os contados 5 futbolistas para facer os cambios, ademais con Santi Gegunde tocado tamén, igual que está Boedo, que está xogando como titular, así que, pois, se prevén poucos cambios, non? Sí, eu creo que vai esperar, non sei, o mellor susto falo e fai un camo agora mesmo, pero o que dicía, tampouco está a ser un partido de un ritmo altísimo, seguramente que estará contento co José Antonio Rodríguez co seu desempeño, e esperará sobre todo para Santi, que será o xogador que entre seguro. Aí está o home máis perigoso, Millán, da Sarriana na primeira metade, caracoleando aí no último regate. Marchoulle a pelota, non puido controlar a Azael, a recuperación do pulpileño e ese envío de costas de Martín. Entrega ao rival e volve a iniciar o conxunto local. Estaba Álvaro buscando a Francis, que pode que sexa o home máis perigoso do pulpileño. Na primeira metade, ese Francis que buscaba o seu compañeiro da banda esquerda, Isma, que se cruzaba cara ao medio, pero non puido controlar ese primeiro achegamento perigoso do conxunto almeriense nesta segunda metade. Ando xa en defensa a Sarriana. Toca Piró. Despraza Longo, buscando directamente a campo rival a Diego Rey. Pelexaba aí Diego Rey con Gavi, agora está a pelexar con Pedro. Fexa o balón, xoga con Azael presionado aí no medio. Aí estaba esa incorporación. Susavila, que acaba caendo, indicou nada ao colexiado. Recupera o pulpileño. Avila casi que de media punta está a xogar, está a perder, digamos, a moverse moito cara adentro, pero non están a aproveitar esos movimentos que está a facer el cara adentro con alguén que atopen por fora, que é onde están sobre todo os espazos. Está recuperando outra vez o balón Queco, xoga para Diego Rey que controla, chega xa Pedro Ramírez, que estaba incorporado no ataque. Presionar aí en defensa, toca o balón que marcha a saque de banda e o colexiado di que favorece o equipo local. Protesta Diego Rey. Joga Pedro con Gavi. Una especie de Gavi. Ya estamos a descubrir por qué saca Jordi César todos los balones desde atrás. Gavi, hay ese envío muy defectuoso directamente a saque de banda. Sí. E sobre todo porque, bueno, ao final Jordi ten moi bo pé, e sobre todo por esa xogada que teñen xa interiorizada de esas diagonais que
seguramente que José Antonio Rodríguez pois díxolle que tiveran en conta tanto no inicio como no destino para defender esas accións. Claro que agora parece que intensificou un chisco a presión o pulpileño, recupera Dani Casado que buscaba o centro, volvelle caer a pelota, busca cara ao medio, aí está Cristo, aracoleando, girando sobre si mesmo, apóyase en Pedro, balón atrás, xa recuperou a posición a Sarriana, volve xogar Cristo, segue a ser aí a brúxula do equipo. Non para Pedro, Pedro quiere marchar aí de Martín, acaba xogando de cara outra vez con Cristo, Pedro, agora ese bloqueo de Spingman que non está permitido no fútbol, pero non indicou falta colexiado, pero Diego Rey sí que se fai co balón. A recuperación, cuidado coa Sarriana que quería sair, estorbou aí o colexiado e acaba indicando a falta anterior. Vamos aí a esa repetición. A quedar parado o árbitro. Dani Aguilarín parecía, non? Esa falta así de Dani. La pelota que a move Queco no centro. Seu irmán Jacobo, este busca a Zael. Azael, controla a Zael, quiere marchar a Zael polo medio. Pelota para Boedo, Boedo que controla a Zael. Abre cara a banda dereita, Rou no control, Millán. Que mágoa, porque estaba na lateral da área e tiñan uns metros para controlar ese balón. E sobre todo cando pasa o balón por Azael, que pouco está a pasar neste partido, e como notou para ben na eliminatoria anterior a Sarriana, ten que atopar o seu espazo, o seu sitio, digamos no funcionamento do equipo, que hoxe non está a toparse tan cómodo como en outros partidos. Esta pelota de Gavi buscando seu porteiro, este xoga con Jordi César, buscando a saída do balón o equipo local. Agora Dani Casado en vertical, avanza metros, descarga cara a esquerda con Gastón, o centro primeiro Pau, despois en a cabeza, intenta sair a Sarriana, Susavila que buscaba outra vez a Millán, non atopou, pelota para Isma, equivócase no control Isma, chega a Susavila aí, non pode gañar a posesión do balón. Jordi César move a pelota para Spingman, Spingman que quere evitar que saia, pero creo que estaba en posición de fora de xogo, así o indica o colexado. Parece que a saída dos vestiarios o pulpileño intenta darlle un chisquiño máis de velocidade aos ataques, sen tampouco expoñer excesivamente. Sí, sobre todo, pues eso, con Spingman, que é un xogador... Cuidado con esa pelota. Indicou falta o colexado de Diego Rey nese salto. Quedaba co balón. Gavi, claro, jugar cara arriba. Pero non sabemos hasta que punto hubo aí un empurrón de Diego Rey. Creo que ese tipo de cargas, depende de onde as fagas, son sinaladas. Área rival, sempre se sanciona. Sempre son, bueno, o derradeiro xogador, e aí estaba claro que aí ian pitar. O desplazamento longo do pulpileño, aí controlou Álvaro Cano, e ese segundo envío que non chegou a destino, tamén chegaba Isma, pero a vantaxe para Maxi Lebrán, que non perde un chisco de concentración en todo o playoff. O balón de Álvaro, tocando cara atrás, Dani Casado, que pisa o balón, voy hacia atrás e a pelota para Pedro, este xogando aí con Francis, outra vez atrás para Gavi Ramos. Jordi César costalle entrar en calor o pulpileño. Agora na segunda metade está a empezar a tocar algo máis. Pelota de Álvaro, buscaba a Gastón na esquerda, ese intento de parede moi longo, e balón a saque de portería. Ainda así creo que as defensas estánse a impoñer nos ataques, xa non son no resultado, porque podría haber ocasións, pero eu creo que as defensas están moi ben organizadas, e sobre todo a nivel individual eles son complicados de superar en todos os duelos individuais.
Parece que xa se prepara algún cambio por parte da Sarriana. Hai un xogador aí recibindo as últimas instruccións. Santi estaba calentando antes, ¿no? Ten a sensación que vi antes a Santi. Non sei se será el o que saia. E veremos cales son as modificacións que fai, porque ten que sacar un... salvo Boedo que estea tocado. Veremos lo de Contado. Subió o colexado. Se va a efectuar ese primeiro troco. Diego Rey será. Sí, porque están pidiendo los aficionados que se haya por esta banda. Diego Rey. Foi o xogador que vai entrar. Sí, Santi Segunde. Millán o mellor para este lado e Boedo para a dereita, pode ser. Que xa vimos noutros partidos deste playoff, que ten poucas alternativas. José Antonio Rodríguez ten que xogar coas súas pezas. Santi Segunde ocupa o seu posto aí no ataque. Millán que vai pasar cara a banda esquerda, anda que estivo moi atinado na primeira metade na dereita. Eu creo que tampouco estaba a facelo mal tampouco Diego, pero non creo que vaya ao mellor por aí os trocos, non? Sino por variar o perfil dos tres de arriba, por movelos de posición. Santi ten outras cualidades que non ten Boedo, Boedo ten outras cualidades que non ten Millán, que ve o que pasa a banda, cuidado. Cuidado con ese envío longo para Isma que vai chegar e pode centrar, incorpórase Álvaro aí. O primeiro pau, chegou o despexe. E Piai. Ben defendido por Piai, que perde a amplitude, vais a defender a área pequena e foi quen de despexar ese balón. Pusimos ver que tal funciona agora este novo tridente ofensivo da Sarriana, con Boedo pola dereita, con Santi como referencia arriba e con Millán. Aí está recibindo dende a banda esquerda. Chega Martín aí para axudar na presión, acaba caendo Pedro, vai ser falta a prol do equipo almeriense. Están, bueno, curioso como os aficionados tiñan presa polo cambio da Sarriana, pero os seus futbolistas non parecen ter tanta presa. Sí. Vamos ver os cambios do pulpileño, a presa que se dan tamén, porque aparentemente parece que o 0-0 séntalles moi cómodo. Sí, non creo que estean preocupados agora mesmo polo resultado, ni moito menos. É o que che dicía, creo que tampouco a Sarriana, ¿no? Porque al final é un empate fora da casa e vas ao teu campo coa tua afección. Sí, agarras un ambiente espectacular en Sarria, que ademais vai estar en festas polo San Pedro. Bueno, xa se falaba pois que se vai bater esa asistencia de 2000 persoas da anterior eliminatoria contra o Estradense. Sí, que houbo un ambiente espectacular nesa eliminatoria. Non lle van chegar a grada que teñen supletoria, van ter que poñer outra. Pois todo isto será dentro dunha semana en Sarria, noutro partido que, por suposto, veremos tamén nesta casa. Aí imos a ver se a Sarriana pode ser o quinto equipo da segunda federación, o quinto equipo galego, e ademais provocar por arrastre a salvación do Barbadás, que está pendente tamén desta eliminatoria, por suposto. Sí, para o fútbol galego, ao final, é unha boa nova que subir a Sarriana, pero seguro que en Barbadás están pendentes como os aficionados da Sarriana desta eliminatoria, porque non é esa categoría, ni máis ni menos. Queda este escollo, esta rocha que se chama Atlético Pulpileño, e que polo momento está a empatar a eliminatoria a ceros no seu partido de ida. Move o balón a Sarriana, balón para Susavila, campo rival, conduce Susavila, marcha aí de Dani Casado, echa o balón de cara, volve a recibir Susavila, agora para Martín que pode tirar, busca a izquierda, atención ao lanzamento, de Cristian Arco para evitar o gol de Millán. Agora sí chegou ocasión clarísima, asociouse a Susavila con Santi Segunde, Martín deixou o balón para Millán e a entrada dende a esquerda
o despexe copé milagreiro de Cristian Arco para salvar o empate a 0. Que a verdade tampouco lle podes decir nada a Millán, porque creo que a xogada estivo toda ben, incluído que malo para os intereses da Sarriana a actuación do porteiro. Quizáis ensinou un pouco máis demais o sexto Millán, pero moi boa xogada da Sarriana. Bueno, vemos como co perfil de Santi tes ese xogo de costas que ademais ten calidade para asociarse, para ter o tempo xusto o balón para darlle tempo e espacio ao compañero co seu pase, o pase de Martín, a incorporación de Millán, todo perfecto, salvo que o porteiro é moi bo tamén. A xogada nace unha desas incorporacións cara ao centro de Susavila que estabas a discernir aí na primeira metade, e que polo momento non puido facelo prácticamente en ninguna ocasión, pero sabemos como xerou esa superioridade aí clarísima, e ao final quedou só Millán. Sí, porque o que dicía que ele metíase por dentro para que o equipo atopara alguén por fora, e nesta ocasión sí que o atopou, atoparon a continuidade con el con Santi, e bueno, moi boa xogada da Sarriana, que é unha mágoa que non acabará en gol. Pois Millán, un recurso espectacular para Sarriana, desequilibrando dende a dereita, desequilibrando dende a esquerda de igual maneira. Da igual onde xogue, sempre crea perigo. Sí, non sei cantos goles levará este ano, mesmo 16. Pois 15 goles na Liga regular, marcoulle no último partido a Estradense, na volta da final, pois 16. E marcou na primeira rolda o gol contra o Villalbés, se non lembro mal. 17 goles. 17 tantos. Agora hai cartón amarelo. Para Buedo. Para Buedo, sí, parece. Primeiro cartón amarelo para Sarriana. No, e ademais o que decías de Millán, que dá igual por lado que o poñas, ten verticalidade, o control que fai espectacular, cruzándose na trayectoria co defensa que non pode intervir. Sentoulle ben os trocos que fixo o equipo. Este primeiro cartón para Buedo, que chega no minuto 62 de partido. Importante tamén evitar os cartóns que condicionan en moitas ocasións no fútbol moderno os cambios, os propios cambios. Pois é o primeiro para a Sarriana. A pelota que vai cara dentro da área, despexa Maxi, poderoso por arriba, non a saque de banda. Insistirá o pulpileño, que ainda non moveu o banco tampouco. Pelota de banda. Está Francis. Jugando de cara con Cristo, meteu o pé aí, pero acaba perdendo. Intenta sair a Sarriana, balón longo, moi lonxe, parecía que quería lanzar directamente. E a pelota saiu directamente a saque de porta. Compra Cristian Arco, máximo responsable de que isto siga empatado. Sempre decían que era bo porteiro. A ocasión que tivo para demostralo, pois así foi, porque era unha ocasión clarísima. Insisto, creo que foi máis acerto del que desacerto de Millán. Bueno, pois recupera Sarriana en saque de banda. Intenta mover aí a Zael, xoga cara atrás. Pelota de Maxi para Pirot. Volve xogar co central. E aí a vez para Pirot. Volta a empezar. Deixa só descolgado Álvaro, o pulpileño aí na presión. Agora tamén chega Isma de xeito tímido. Está máis desasustado, dame a sensación agora pulpileño. Está Boedo asociándose en campo propio, axudando aí na saída de balón. E aí para Millán. Un cara adentro, aí está, así pode crear unha ocasión. Azael quería marchar. Acabou caendo, non hai falta, recupera o pulpileño. E agora aí o equipo almeriense o que intenta sair aí. A pelota que vai longa directamente a poder de Piai, que a deixa para Pirot. Volve a iniciar Maxi. Pío longo de Jacobo. A Millán, que control de Millán. Aí está encarando a Gavi. Millán no lateral esquerdo. Xoga para Santi, devolve a pelota a Millán, no vértice da área, atención a Millán, que busca posición de disparo. Xoga en horizontal
Ahí está Jacobo, este para Queco. Queco intentando buscar ahí un oco. Santi Gegunde que remata. Reviravolta, pelota marcha por arriba. Nuevo lanzamiento, pero non estivo atinado. Santi. Pero, bueno, está, creo que a leer moi ben o partido, Santi está a topar o seu espazo, a participar moito do proceso ofensivo do seu equipo e, sobre todo, darlle moita vida aos de fora e ao propio Azael por dentro. Creo que está nos mellores momentos do partido a Sarriana. Sí, e ademais eu atrévome a dicir que dende a pausa de hidratación na que José Antonio Rodríguez corrixiu lixeiramente eses envíos diagonais do pulpileño, o equipo local non creou prácticamente perigo. Se pode agora en calquera ocasión chegarse e mesmo conseguir un gol, pero o certo é que parece a Sarriana máis preto de xerar ocasións claras que non o pulpileño. Sí, o que ben decías, que despois, claro, pode haber un erro, pode haber un acerto moi grande, pero está a pasar máis o que quere a Sarriana que o que quere o pulpileño. Centro de Gastón, cuidado, que a pelota saía, envelenábase aí cara ao primeiro pau, pero chegou Pirot, atento, antes que Álvaro Cano para chapar ese balón. Xoga xa en liña defensiva o equipo galego. E aí con Maxi. Está o balón cara ao medio, pero volve a xogar de cara cos seus centrais. Agora sí que está a sair. Agora está a aparecer a Azael tamén. Desde a entrada de Santi Gegunde parece que Azael atopou o seu socio. O balón agora buscando a Francis con espazo para correr. Sae Piai aí. Francis que busca a Pedro Ramírez. Caeu, pero non hubo nada, hubo unha carga. Corpo contra corpo, os dous futbolistas acabaron no chan. Pedro Ramírez que reclama aí, porque reclamar é gratis. No, eu creo que Piai ten a posición gañada e necesario moito máis que uso para que haxe penalti. Bueno, vai haber trocos no equipo local. Vai entrar o Chaizpur e Wilson Saldana. Marchou, creo que Isma. Marcha tamén Álvaro Cano. Se move a parte ofensiva. Gonzalo é máis un centrocampista. Wilson é xogador máis ofensivo. As sustitucións aí, como recompón o seu equipo. Paco Jurado. Por momento intenta sair a Sarriana. Aí está Piai xogando con Queco, que salva esa entrada aí de Spinman, pero acaba perdendo o balón en saque de banda. O balón o equipo local. Jugando co seu portero, Cristian Arco. Joga con Jordi César, este devolve a Arco. Agora con Gavi. E o balón longuísimo, buscando esa incorporación. Aí está Gonzalo intentando controlar esa pelota, pero marcha de saque de portería. Xogador para este tipo de accións, máis de xogo directo, máis de prolongacións ou de xogo de costas. Non creo que vaya a mudar moito o seu discurso o equipo do pulpileño. Sí, pues Gonzalo Chaizpur, que se coloca aí como home máis adiantado, e Wilson pues está aí o seu carón. Parece que están xogando os dous aí en punta. Francis segue por a dereita. Cuidado con ese envío. Presiona aí Chaizpur. Balón atrás para Pirote, o despexe longo. De momento xa incomodou máis o novo dianteiro. A saída de balón da Sarriana, lóxicamente, entra fresco. Presiona con máis intensidade. Sí, que subiron un pouco as liñas, sobre todo nos reinicios de portería. Eles van a apretar arriba e o terreo de xogo tampouco axuda para esa fase de inicio da Sarriana intentando facelo combinado. Agora houve falta de Queco no centro do campo. Protesta ao público. Houve cartón.
Volve separar o xogo en San Miguel. Balón en poder do pulpileño. Xoga Gabi, o capitán. O máis veterano deste equipo. Jordi César. Este circula, pelota para Gastón, que despraza longo. Toda vantaxe para Sarriana. Susa Vila. Volve o balón cara ao centro. Estaba Boedo recibindo. Volve a recuperar o pulpileño. Ahora aí rouba a posesión a Sarriana. Intentaba sair, pero sucédense as imprecisións neste treito do partido. Acaba en poder de Pirón. Sempre acompaña co posicionamento do rival. Creo que non lle asusta, que lle asusta mellor o pulpileño cando sube máis as liñas que cando está máis en plegado ou en intermedio. Aí está Keiko, cuidado que se equivoca na entrega, rouballe Francis. Francis Moreno rodeado de rivais. Descarga aí para Spinman. Este acaba xogando atrás para Gabi. Jordi César. A pelota cara a banda esquerda con Gastón. Gastón que centra, atención, cuidado que pode chegar o remate. Botou a pelota diante de Gonzalo, pero non chegou o remate. Ocasión agora do pulpileño. Seguiu, rebasou aí a Piai. Sinxelo eles, pero sobre todo ca envergadura que ten este dianteiro Gonzalo, hai que estar moi atento nos centros. Sobre todo, xa non dá a posibilidade de que os asa sempre que sexa posible. Bueno, pues ten córner, agora o pulpiñeño, pero saca Francis en curto. Balón para Cristo, que vai meter a pelota. Primeiro pau, creo que non chegou Boedo, remate coa cabeza e parou Pirot. A cabezada aí de Wilson Saldana no segundo pau. Saiulle moi centrada e parou Pirot. Cuidado que o pulpileño non renuncia a cazar un goliño, iso sí que deixaría a eliminatoria moi a seu favor. Sí. Sobre todo intenta atacar, como dicías antes, con mínimo risco posible, ca máxima verticalidade posible, cada vez que chega, pois, bueno, dá esa sensación de perigo expoñéndose pouco. O que sí subiu foi un chisco a intensidade na presión. Sí. Está a dificultar a Sarriana, que como dicías ti, estaba nos mellores momentos, pero ese dobre troco de Paco Jurado fixo lle dá no equipo galego. Sí. Ademais, porque, bueno, creo que tamén fixo modificacións no funcionamento defensivo, porque a Sarriana estaba metendo os laterais, tanto Martín como Piai por dentro, para que recibiran os extremos ao pé, pero, bueno, leeron iso, e sobre todo os laterais están cambiando a posición cos seus interiores, e asustando quen vai a quen. Así, bueno, pues non poden recibir os extremos ao pé como fixeron antes, sobre todo Millán. Aí está Millán, que agora sí recibe, frontal de área Millán, pode desequilibrar Millán a Gabi. Gabi, marcha Millán, centra Millán, o rexeitamento Santi Segundo, remate fora. Que ocasión máis clara da Sarriana, que agora sí chegou a pelota a Millán no frontal da área. Non enganou a Gabi, pero aínda así marchou de él. E ese toque no segundo pau que lle caeu a Santi Gegunde, e Santi Gegunde rematou arriba. Impreciso no remate, puido acabar o gol a Sarriana nesta acción. O que é raro é que Santi, o tipo de remate que optou, non sei donde ve o espazo para rematar aí, o normal é que tirara cruzado, cara abaixo, pero bueno, cando é capaz de recibir con tempo e espacio Millán é imparable. Estamos a ver o que ten unha facilidade nos uns contra uns. Pois a Sarriana tamén intentando intimidar ao adversario. Agora gozando dunha boa ocasión. Aí está Boedo protexendo esa pelota. Seguindo saque de banda a prol da Sarriana. Vamos xa inmersos nos últimos 20 minutos de partido. Da acción anterior, ese cano aí de Susa Vila. E despois o timing de todos, que é preciso e perfecto, e, bueno, unha mágoa na finalización, pero xa tivo dúas moi claras, a Sarriana. Vamos ver se cae a terceira antes de que remate este partido. Agora a Sarriana tendo o pulpileño no seu campo, ten que xogar atrás Santi para Piai. Xa o efecto dese dobre troco do equipo local.
Chega Millán para pelexar polo balón con Spinman. O texe Francis, que gaña o balón pro pulpileño. E Dani Casado, que xoga atrás para Jordi César. Gastón. Aí, pegado na banda con Wilson. Volve a pelota cara ao centro. A defensa do pulpileño, de non fai dano, o equipo local. Ahora desplazamento longo. Atención aí, que saltaba coa cabeza Francis, non había ninguén detrás del. O balón para Pirot. Fai moito que non toca o balón Cristo, non? Non o nombras desde fai bastante tempo e creo que están a notar o seu equipo. Non sei se é porque xa está canso, como ben dicías, que mellor nestes minutos xa lle empeza a costar, ou porque asustou ben a Sarriana. Agora a saída do balón. Quería Susa Vila entrar aí cara ao medio. Puido controlar ese balón. A recuperación e perde Wilson. Cara ao partido colexado, hai un xogador do pulpileño sentado no céspede. Problemas físicos. Creo que Gastón. A ver si vai ser un dos xogadores sustituídos. A ver se hai algún troco. Repetición de algunhas accións aí desa loita no centro do campo. Están a protagonizar os dous conxuntos. E Millán, o que van soñar os os xogadores do pulpileño esta noite. Que ben sentoulle o pasar para a cara esquerda, tanto ao equipo como a él. Ten moita facilidade de xogar a perna trocada, pois porque ten facilidade para meterse así por diante, como vimos na última ocasión que centrou. Se lle tapan moito para ir por fora, vai para dentro e tira, ten condución moi rápida. Bueno, creo que foi o que máis beneficiado saiu de todos esos trocos que se fixeron. Bueno, finalmente o que había era pausa de hidratación e aproveitou Gastón para descansar un chisco. Xa non me levanto de aquí. Non parece que vai haber trocos nesta pausa, pero veremos de contado. Vemos ese centro que van no buscar seguro aí a Gonzalo nese tipo de accións. Vemos como eles nos centros sí que son, bueno, máis perigosos. Eu creo que casi que a súa maior arma que están a demostrar. Os centros laterais, nas accións a balón parado, e vemos que facilidade para meterse por diante. Puido precisar aí, creo que era Zael, ¿no? Que entraba no segundo pau. Aí de rexeitar esa pelota e caiu ya Santi. Sí que é certo que había 4 futbolistas pechando aí, pero ainda así non atopou a portería. Pois sí que vai haber trocos, se marcha Gastón. Pois ten que estar... E vai haber tamén troco na Sarriana. Creo que entrou Luis Maestre no equipo local. Boedo, sí, daba a sensación que estaba canso. Boedo. Sí, estaba canso. Boedo, creo que foi o que máis perxudicado saiu con ese trocar de posicións na Sarriana. Un troco por cada equipo. Gastón, xogador que tamén perdeu moita presenza aí no conxunto local nesta segunda metade. Deixa o sitio a Luis Maestre. Xoga xa a Sarriana. E a Zael, agora caendo aquí a banda esquerda, buscando os espazos, os homes de ataque da Sarriana. Agora con ese control, que foi longo, salva a posesión sen problemas. O equipo galego. Aí está Pirot, xogando por dentro para Jacobo, con Maxi Lebrán. Está Susa Vila. A pelota cara ao medio para Santi Gegunde, que lanza aí ese ataque. A pelota aquí alonga. Chegou aí Pedro Ramírez para recuperar e para desfacerse do balón literalmente, que volve a poder da Sarriana. Aí en este contexto cando máis cómoda está a Sarriana. Posicionamento que non é tan avanzado, que pode aparecer Santi por onde el quere, que a Zael pode moverse e que xogan moitos destes xogadores aí entre liñas ou ben saindo para flotar e xogar de cara.
Está en campo rival Maxi, agora volve a recuperar a súa posición e xoga con Piai. Eu creo que na batalla da posesión está a gañar a Sarriana nesta segunda metade. Chegou Luis Maestre para ceder coa cabeza aí o seu porteiro Cristian Arco. Buscando a Cristo na banda, este con Dani Casado. Tamén Antonio García, aí co número 6 no conxunto local. Así que foi o xogador sustituído. A pelota polo medio. Estaba a chegar Gonzalo, pero perdeu o balón. Aí está Antonio García, jugando de cara. Atrás con Gavi. Espexe longo de Cristian Arco. O Piai para cruzarse aí. Recuperar a posesión. Jacobo, Santi Gegunde. Tira Santi Gegunde, cede aí o balón, moi longo para Guitía, non puido chegar. Pediu que saíse de fondo, pero vai a pelota a banda para Luis Maestre. O Santi como se nota, notase moito na construcción ofensiva, como ven a recibir, como se asocia, como atopa eses ocos libres para aparecer, estalle a darlle moita máis facilidade ao posedor en xeral da Sarriana. Recuperación, balón para Pirot. Vai mover outra vez o porteiro catalán, que xoga xa con Piai. Aí está Queco. Move con Maxi. Agora Susa Vila, que volve a xogar centrais. E Piai outra vez con Maxi. Se remitiu un chisco esa presión que facía Gonzalo nada máis entrar no campo. Máis que nada porque dirá, estou só contra 3, porque Susavila descendeu. Claro, que buscan é, pois eso, liberar por dentro, que se meta por dentro para topar a Millán. Santi Gegunde, atención a pelota para Martín, que aparece por aí dentro da área. Martín de primeiras quiso centrar, e non puido, era moi complicado. A pelota marchou a saque de porta. Como buscou aí as costas da defensa Martín? Sí, porque é o que se están a meter por dentro. Aí está a caer ou ben Azael ou ben Millán, como non poden defender aos 3, sendo 2 xogadores, pois atoparon a Martín ao final. Quería Pedro Ramírez xogar cara adentro. A pelota acaba en saque de banda. Pues creo que Antonio García entrou por Espín, ¿no? Porque non o vemos no campo. Sí, parece que foi Espín. A Martín, que cae aí no céspede, parece que ten cambras. Vai ser axudado aí por Millán. Vamos a piques de entrar nos 10 últimos minutos deste partido de ida da final polo ascenso a segunda federación en San Miguel, en Pulpí. Polo momento, Atlético Pulpileño 0, Sociedad Deportiva Sarriana 0. Isto vai se resolver en Sarria, na Ribela. Estaba claro xa dende o inicio da eliminatoria, pero isto sigue co empate a 0 inicial. Non hai goles na eliminatoria. Está totalmente igualada. Quero dicir que non hai o de valor dobre dos goles, non pasa ninguén por la clasificación, porque, bueno, como ben dicías antes, polo tema de que son de grupos distintos. Entón, bueno, é como se o partido fora 180 minutos e de momento van 0-0. O que cambia o contexto, ¿no? Que van a xogar a súa casa a Sarriana. Bueno, pues marcha Jacobo Vilariño. Outro troco na Sarriana. Vai entrar Brais. Sí, para Sarriana é un bo resultado este. Empate a 0, a eliminatoria resolvese na casa, xa non hai, como dis, valor dobre dos goles. Unha vitoria na Ribela, dalle o pase a Sarriana. E un empate levaría isto a prórroga e ao posterior lanzamento dende o punto de penalti. Está outro punto de vista que é o do Pulpileño, que todos os partidos, pois, ou varias eliminatorias, conseguiu bons resultados fora da casa. Entón, bueno, para eles dirán, unha eliminatoria máis que facemos o que temos que facer, que non perder ou non encaixar na casa.
Pois ainda quedan 10 minutos para que remate este partido. Imos ver se hai goles aquí en San Miguel. Aí está Maxi Lebrán xogando de cara con Pirot. Ten que desfacerse da pelota porque está aí presionado. Pero entrega para Millán, que dá de cara para Zael. A recuperación de Dani Casado. Volve a recuperar Pello P. Millán e ese Piai. A pelota cara ao medio. Zael que quería xogar con Santi Gegunde. Santi Gegunde que pode chegar. Dormiuse Santi Gegunde, adiantouse Jordi César, que lle gañou aí por velocidade. Penso que non o vi o dianteiro. E o despexa fora. Sí, parece que foi antes falta a Zael, o mellor. Pensei que iba a pitala se non chegaba Santi. O mellor Santi pensou, non vou correr, que se non vou estar só se me foco o balón. E nesas, pois Jordi, pois quitoulle o balón. E ademais conseguiu que batese a pelota en Santi. Saque de portería. Iso sí, non lle dura moito a posesión o pulpileño. Saque de banda agora para la Sarriana. Cuido evitar que saíse pola banda Pedro Ramírez. Está Pillai, xogando con Maxi. Con esa entrega, Susavila, sangue frío total para facerse co balón e ademais restar aí un rival. A pelota para a dereita, a parede. Santi Gegunde quería controlar co pé, pisar o balón. Divo lento outra vez o dianteiro. A recuperación. Aí está no centro da defensa, creo que é Vilela, que debe de entrar por Martín, porque xa vemos a Piai aquí xogando como lateral esquerdo. Cuidado con ese ataque do pulpileño. Que quere marchar aí, a falta de Vilela, e vai a ver cartón amarelo. Acaba de entrar Vilela, xa veo cartón. Chegou a destempo e superou uno. Gonzalo que está a notar a súa entrada. Esa falta aí a prol do pulpileño, que quere dar proveito aí do balón parado. Sempre tan importante. Aí está ese envío. Lateral izquierdo. Son os altos que subiron xa a buscar o remate. Cristo, que parece que vai a acabar o partido. O centro, segundo pau, cuidado co remate. A pelota queda morta, pero había fora de xogo, indica o árbitro. Pero vaya paradón, Sí, a xogada, a falta sacou unha Luis Maestre. O segundo pau, chegou o remate, claro, aí de Gonzalo. E pilota abaixo, que meteu a man para parar. A xogada estaba invalidada por fora de xogo. Ya sabemos tamén que a balón parado crea perigo o pulpileño. Sí, ainda que só sea por envergadura, porque o Gonzalo debe medir un 90 e algo, ademais é un xogador forte, bueno, tamén os dous centrais, Gavi e Jordi, que teñen aí, bueno, pues, un bo xogo aéreo. Gavi que leva 5 goles nesta temporada, pois é unha das ferramentas que vai utilizar seguro para topar as vías para o gol. Pois ese que víamos a ir a Mohamed, que entrou no campo tamén, e o último home de refresco xa do pulpileño. Esgotou os 5 trocos o técnico Paco Jurado. Tivo que pitar falta, non? Non, claro, non era fora de xogo. Fora de xogo. Porque dicía que de saque de porta non había fora de xogo, pero claro, pitou fora de xogo e por eso sacou co pé o porteiro. Pois aí está, atacando o pulpileño. A pelota na banda esquerda. Ese era Mohamed que quería ir progresar. Rouba a Sarriana que quere sair. Santi Gegunde xoga de cara aí, cara atrás con Azael. A presión do pulpileño, pero a pelota caelle aos pés a Pirot. Inicia outra vez Maxi Lebrán. Estamos no minuto 85. Compra Susavila. Xogando pola banda, non se entendeu aí. Deulle a pelota a Luis Maestre, deixa que saia. Saque de banda ao pulpileño. Pío longo. Impreciso aí a bancada. Saque de banda agora para Susavila, para Sarriana.
céspede. Agora sí saca Susavila. Está protexendo o balón Guitián. Brais que protexe para que saia outra vez a saque de banda. Aí está Santi. A pelota co calcaño buscando a Susavila, quería marchar. Vaya o balón Mohamed. De cara para Cristian Arco, que despexa longo. Pelota dividida, bota aí. Toque coa cabeza. Está Zael pelexando aí no medio con Antonio García. E xoga para Jordi César. Outra vez Antonio García. Quiere marchar aí no medio e falta de Queco. Vamos la repetición. Agarrou. Que pudo ser cartón. Os cartóns este partido. No, a verdade é que eles son un equipo intenso, como ben nos dicían, pero tampouco digamos que é un equipo de moi agresivo ou que faga algo moitas veces fora do reglamento, por dicirlo de alguna forma, non? É un equipo que sí que vai intenso, que asusta moitas veces non contra un, e que por eso está a costar por moitos tramos a Sarriana xogarlle, pero bueno, de momento creo que está a ser un partido bastante limpo. Move xa pelota desde a banda Susavila. Intenta sair de aí a Sarriana. Está a ter tampouco agora ideas moi claras. Perda de balón, recupera Dani Casado, que pisa cara atrás. Xoga xa polo medio o equipo local. A recuperación de Brais. Xoga para Santi Gegunde. Este busca na esquerda Piai. Piai incorporado aí como lateral. Non para Zael. Azael que conduce. Xoga na esquerda outra vez para Piai. Piai que xoga cara dentro da área para Santi Gegunde. Aí está Zael. Azael que pisa, busca posición de disparo. Azael. Está moi rodeado de rivais, pero volve outra vez dentro da área. Quere marchar aí de todo o mundo. Estivo a piques. Cuidado que chega Piai. Piai que rouba. A pelota cara atrás. Non chegou Brais. Petoulle a pelota. Aí está Susavila. Susavila que remata. Tocou nun defensa. E a pelota que vai ás mans de Cristian Arco. E agora hai un futbolista do Pulpileño que se deixa caer sobre o céspede. Porque parece que se mancou aí Pedro Ramírez. Azael que estaba a dar voltas e non atopaba a posición boa para finalizar. Xusto no que é bo o equipo a Sarriana está a costar moito neste partido, no? Que atopar situacións con tempo e espazo para finalizar de xeito aceitado. Eu creo que tamén ten que ver co rival que acumula moitos xogadores, con moita profundidade defensiva sobre o balón, moita xente preto do poseedor do balón e dos pases próximos. Entón, bueno, nin siquiera co cansanzo atopa eses espazos a Sarriana. Xa hai a Piai actuando como lateral esquerdo. Tan boa segunda metade fixera no partido de ida contra o Estradense. Por certo, creo que entrou foi Rai no centro da defensa. O xogador que está a acompañar aí no eixo a Maxi Lebrán. O despexe de Pirot. Pelota que volve a estar dividida aí. Taxe para Maxi, pero chega a presionar aí. Cuidado que se durme Maxi. E acaba roubando a pelota Antonio García, conducía cara ao centro. Aí está esa despexe coa cabeza, recuperación. O envío longo e a saída de Brais. A ver se chega aí. Adiantouse Gavi Ramos para despexar a saque de banda. Estamos xa no minuto 90. Tempo engadido en San Miguel. Non hai goles neste partido de ida entre o Pulpileño e a Sarriana. Están chegando cansos os xogadores a esta parte do partido. Veuse aí con Maxi nese balón a caída a banda que custoulle. É normal, al final, é un playoff moi intenso. Moito ritmo, aínda que non apareza durante todo o partido, moito duro individual, eso notase nas pernas dos xogadores. Está xogando a Zael cara atrás. Pelota aí de Rai para Maxi Lebrán. Controla Lebrán.
O círculo central. E evitou esa entrada dura, Rai. A pelota cara dereita. E agora cara Santi Gegunde. Queco que baixa o balón. Chega Gonzalo para presionar aí en campo propio Susavila. Salva a posesión. Equipo galego. Azael que lanza aí esa incorporación. Aí está Queco que centra. A pelota que ia cara ao medio. Chega o despexe final. Pode chegar Maxi para salvar esa posesión. Aí está Azael. Azael, vértice esquerdo da área. Perseguido Azael. Xoga por dentro cara Piai. Piai que buscaba o centro raso. Cuidado, que levou un golpe na cara. Queda doéndose o lateral. Jan que vai aí. De criminal de acción. Chega tamén Susavila. Estaba Gaby Ramos, foi o autor desa acción. Pues parece que lle tocou na faciana a Piai. Xusto falábamos de que non estaba a pasar nada e, bueno, unha das verdadeiras ocasións. Sí, aí está ya. Menos mal que non lle deu co pé. Agarrou aí un pouco pola cabeza. Gaby que xa tivo con Brais, creo que foi na anterior acción. Está a chegar canso, digamos, ao final do partido, bueno, de correr detrás deles. Córner a prol da Sarriana, pode ser a última acción. Está Guitián preparado para efectuar o lanzamento. Azael que está aí ao seu lado. Atención, a pelota aquí é moi pechada. O remate desde fora. Rexeitou un defensa e volve a ser córner. Bueno, este remate de Millán. Atopou portería. Moitísima xente aí dentro da área. Dicíamos que eles eran fortes, pois a mellor hai que meter así o gol, nunca se sabe. Vamos ver se esta pode rachar ese cerco de Cristian Arco a Sarriana e traer un gran resultado para Galicia. O centro moi pasado, atención que pode chegar Maxi, rematou Maxi, pero a pelota botou, colleu na Cristian Arco e foi o último que pasou no partido. Final en San Miguel, Pulpileño 0, Sarriana 0, vais a resolver todo de volta en Galicia. Sí, xa dicías que era o que se esperaba e agora máis co resultado. Creo que ningún dos dous vai, digamos que amolado co resultado, quizáis a Sarriana que tivo ocasións máis claras. Creo que en Niñas Xerais foi superior ao Pulpileño, tampouco foi unha cousa de moi superior, pero bueno, todo decidirase na Ribela e esperemos que, bueno, estamos seguros que vai haber un ambiente espectacular, esperemos que sea todo ben para Sarriana. Bueno, pois non houbo goles neste encontro de ida. A eliminatoria volve o domingo próximo a Ribela a esta mesma hora, ás 7 da tarde, verémoslo tamén en directo nesta casa. Manuel Losada Chollas, moitas grazas. Moitas grazas a ti, Miguel. E con unha tímida invasión aí dos nenos do céspede imos ir rematando, lembrando este resultado final: Atlético Pulpileño 0, Sociedade Deportiva Sarriana 0, partido de ida da final polo ascenso a Segunda Federación. Escutámonos dentro dunha semana. Teñan vostedes moi boa noite.